todo lo que venga poderse utilizar. Para acudir a nosa convocatoria de hoxe máis, como poden imaginar, era para a calendaria de hoxe, evidentemente vai a ser, por lo tanto... Compartimos coa Central Nacionalista o rexeitamento á política económica de Zapatero, pero lamentamos que tanto a CIGA como o Bloque Nacionalista Galego non se tiveran dado conta antes, cando sí estaban apoiando o Partido Socialista en diferentes instancias, cando estaban apoiando o Goberno do Estado e que xa daquela estaba poñendo en risco o noso porvir. Nos esperamos que hoxe a incidencia económica desta folga no peto dos empresarios e, sobre todo, dos traballadores galegos sexa a mínima posible, porque entendemos que Galicia e España non se pode permitir estas alegrías económicas, que Galicia non se pode permitir estar 24 horas sin producir. Eso vai en detrimento da propia economía dos galegos. A única, evidentemente, solución a esa maltreita economía